Benvidos ao vosa canle de YouTube favorita, Buscadores de Misterio. Hoxe estamos no Colexio Manuel Murguía para gravar todos os sucesos extraños que ao parecer suceden neste centro. Para iso nos colamos en segredo no cole esta fin de semana, cando non hai ninguén para descubrir se o que din é toda unha lenda ou hai algo de verdade en todo isto. O primeiro que faremos será explorar esta clase onde algúns alumnos din ter experimentado fenómenos extraños. Non sei que pasa, estou perdendo a conexión. Revisa a conexión wifi. A conexión wifi vai ben, pero perdo o sinal. Isto non me gusta nada. Xa vos dixen que non era boa idea entrar aquí sós. Foise a imaxe. Que foi iso? O que? Non escoitades? Si, ese ruido provén do armario. Vámonos de aquí. O armario está xusto na porta de saída. Temos que saber que hai aí dentro. Pero que faste aquí? Casi nos mates do susto. Escoitei vos entrar e pensei que erades profes. Por iso me escondín. Vinen a buscar a miña irmá. Por que? Que lle pasou a Raquel? Desapareceu, creo que está aquí dentro. Fures. Puxemos a buscala. Raquel, por fin, estás ben? Sí, Que faste aquí? necesitaba resolver este misterio. Que misterio. Está ben, pide conmigo. Como sabedes, este é o meu pupitre. Isto que vos vou a contar nunca lle dixera a ninguén. Mirade isto. É a data de hoxe. E que ten de particular? Que vin como se escribía soa. E aquí estou, tal e como indica a mensaxe. Un momento. Que pasou? O meu ordenador, deixei o meu ordenador. Temos que recuperalo, senón os profes van a saber que estivemos aquí. E esta estola, bichos o que pasou? Alex ten razón, senón podemos meternos nun bolío. Veña, imos. Isto non me gusta nada. Non vexo nada. Temos que sair de aquí xa. Vamos, deprisa. Estades todos ben? Sí, creo que sí. Un momento, falta Raquel. Que? Está ali arriba, mirade. Vamos a por ela. Xa non está. Que facemos? Seguir buscando. Un momento. Outra vez, non pode ser. Raquel, somos nós, tranquila. Grazas por vir a por min. Que é ese libro? Non ides creer o que descubrí. Encontreino na biblioteca. Que descubriches? Lin que este colexio foi antiguamente un reformatorio. Houve un terremoto, con toda a xente dentro.
Morreron todos. Os fenómenos extraños. Que queres dicir? Quere dicir que os fenómenos extraños son debidos aos espíritos de que morren aquí dentro. Alex, conecta a cámara, temos que gravar todo isto. 3, 2, 1, dentro. Os buscadores de misterio acabamos de resolver un novo enigma. Xa sabemos a que se deben os sucesos extraños. Sonia, por favor. Este libro que atopou Raquel foi a clave. Antigamente, este colexio era un reformatorio. Moitos morreron a causa dun terremoto e os seus espíritos...